Eu son a Eva Patiño e isto é Patiño en Twitch. Chámame iluso, Evo galego uso ata pra falar coa Ayuso. Non creas que por facerme o guai pra iso xa teño Insta. O hashtag California o abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo o que eu quero a miña lingua. Nin que con ela morrerei en Cangas. Pero cando saio a ligar, o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, listo para triunfar no amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coñen un sacho e unha pala, fala galego estarás no Valhalla. Jala, si, fala o galego, non é difícil falalo mellor que Feijóo. Pode ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non é Sanjenjo, non é Corujo Artejo, nin tampouco Panjo. Que non veñan os de fora a darnos unha lección, que facemos moitas cousas máis que po churrasco. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar. Non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas, meu, non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco atrás. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides, recibide unha forte benvida, que é o que quero dicir sempre, que nunca me sae, a un novo programa de Patiño en Twitch. E hoxe temos con nós a unha representación, porque ter aquí a todo o instituto era imposible, entón temos a unha representación do IES Plurilingüe Fontén Albei da Fonsagrada. Concretamente, a Noemi, que é unha das responsables do equipo de dinamización lingüística, podedes vos desilenciar xa, a Alba e a Sabela, que de feito vounos recolocar como estábamos. Patiño, porque nos descolocamos durante a intro. Agora e así. E agora estamos colocados como temos que estar, os invitados sempre nun lugar preferente. Benvidas a este programa no que imos falar dese proxectazo que tedes vos no instituto para reavivar, eu poñía na descripción, para reavivar o sotaque, o galego propio da Fonsagrada, pero tamén para mantelo vivo, non só reavivar eses termos que non se usan, senón para manter vivos os que se seguen a usar, non? Si. Quen fala primeiro? Veña, por orde alfabético. Alba, tócache. Pois, eso estamos facendo un traballo para recopilar palabras, para que a fala que temos na Fonsagrada non se perda, e as palabras tan bonitas que usaban os nosos avós e os nosos antepasados que as sigamos aprendendo e sigamos usando. Porque hai unha cousa aquí chula, Eva, que é que ver a xente nova falando en galego de seu, sabes, non falando en galego somente na clase de galego, para min, que son de Ferrolterra, é un pouco estrano, vale? Pero gústame moito. Entón, Sabela, como xurde a idea? Como vos xurdiu esa idea? Veu dada polos profes ou ocorreuse vos a vos? Eu creo que foi un pouco dada polos profes, pero sobre todo nas clases notase moito que Noemi gustalle escoitarnos falar coas palabras que decimos nós ou cas expresións que usamos aquí, e sempre lle chamou moita atención e sempre nos preguntaba de como decíamos cada palabra ou como creíamos que o decían os nosos abuelos.
Porque agora a pregunta vai para Noemi, porque Noemi, cambia moito, ti que és de Meira, cambia moito de Meira a Fonsagrada eses termos? Cambian moitas cousas, porque para empezar estamos falando dun bloque dialectal diferente e aínda que Meira estamos aí bastante cerca da isoglosa, non, que habitualmente se sitúa por esa zona, aínda que, bueno, eso sería discutible, non, como están esas isoglosas hoxe en día. Pero sí que é verdade que hai diferencias moi notables. Por suposto no léxico, pero non só. Aí a Sabela, con ese galego maravilloso que ten, falou das expresións, claro, en Meira somos máis de expresións que de expresións. Sí. É dicir, os de Meira notan o acento, os da Fonsagrada, non? E viceversa. Sí, claro. Notan o sotaque, non? Bueno, penso que aquí a Patiño, que foi a artífice deste contacto, que hai moita xente a nos ver en todas as redes, dixovos de preparar 3 palabras, que non vos dixo eran 3 palabras na máis. Entón prepararon, estas rapazas que son rapazas 10 super responsables, prepararon 3 palabras cada unha. Pero podemos con todo, Podemos con todo. Entón, hoxe o xogo vai comezar hoxe. Non sei se sabedes, a xente que non ve de cote o Patiño en Twitch, temos unha sección que é Dicho Patiño, que é maneiras de dicir, que diría Patiño agora, non? Que pois trae unhas palabras da súa familia, dínolas aquí, e nun minuto a xente ten que adiviñar ou tentar adiviñar de que se trata, de que quere dicir esa palabra ou esa expresión, que é polo que estamos tirando agora, non? Pero hoxe as palabras tráenolas Alba e Sabela, concretamente. Entón, como antes comezamos por Alba, agora imos comezar por Sabela e imoslle dicir a Sabela que nos diga unha palabra. Non a digas aí. Imoslle dicir a Sabela que nos diga unha palabra, entón eu lanzo un contador como este majísimo que vai sair aquí, vale, que conta ata 0, en conta regresiva, e nese tempo tedes no chat para nos dicir que credes que é esa palabra. E despois Sabela dirános que é o que significa. Vale? E se alguén ten algún apunte máis para dicir, pois na miña, pois en Meira dice así, pois eu direi, en Ferrol dice de outro xeito, a Patiño, como se di en Carballo, e enriquecemos un pouco todo. Parece vos? Quito o contador, entón voulle dicir, Sabela, agora sí, animadevos a xogar no chat das 3 redes onde o estades vendo, en Facebook, en YouTube ou en Twitch, podedes comentar no chat e eu lanzo a pantalla. Dalle, Sabela. Primeira palabra. Só a palabra. Canzada. Como? Repite. Canzada. Calzada. No, canzada. Canzada. Pois canzada. Tempo. Canzada. Comezade a comentar aí no chat como a tolas a ver que credes que pode ser canzada. Eu diría, a min sóname a candada, a pechada ou algo así, pero non vai ser. Canzada. Canzada é, a mellor, é unha persoa que está aí tirada. Ou falcatruada, ou mellor, unha falcatruada, unha canzada. A ver, di aquí, hola, eu creo que é algo relacionado cun terreo, canzada. Dinos aquí, Igor de Souto, non vale a xente que xa o sabe, armar algunha. Aquí está xogando na casa moitos. Ben, quedan 15 segundos, comentade, sentidevos libres de comentar. Que credes que é unha canzada? Ana, tú que credes que é unha canzada? Escoitastes a Ana, non? Que non ten nin idea. Aquí en San Sadurniño non sabemos o que é unha canzada. Entón, agora vámoslo saber, porque xa chegou o tempo a 0. Entón, Sabela, ilústranos. Que é unha canzada? Pois soles decir, por exemplo, cando lle falas a alguén ben, esta persona che responde dunha forma despectiva, entonces dices que che soltou unha canzada. O sea, cando che dan unha mala resposta. Sí. Ostris. Eva, ti, como lle dis a iso? Ostra. Non sei. Non sei se teño unha palabra para iso, igual non podemos adoptar teño. Canzada, Se non temos palabra para iso, podemos adoptar canzada. Adopto. Si, soltoume unha canzada. Claro, pois non teño palabra para iso. A min Noemi vénseme impropelio, pero claro, eso non para nada. Home, por favor, non sexas tan... Entendedeme que eu son meu padre. É de Ferrol.
Dicía antes Abela que a mí me gustan as palabras da Fonsagrada, pero non podes comparar Canzada con improperio, vamos. No, moito mellor Canzada. Non é comparable, está A claro. min gustame máis. Entón, Canzada, armar algunha. Pois non, Igor non estaba no certo e tampouco está relacionado cun terreo, o sea que ninguén acertou. Pois o que decía que era así como cando dixo eu estar aí estricada. Pois non. Sí. Agora vai tocar a palabra de Alba. Veña, vamos dar aí a palabra de Alba. Déixame chegar aquí a donde teño o marcador. Veña. Dalle. Cazapelo. Cazpelo. Cazapelo. Cazapelo, vale. Cazapelo. Cazapelo. Que significa? Ai, cazapelo. Cazapelo. Ha de ser como a poñerlle alguén así a zancadilla. Cazapelo e a zancadilla. Eu diría que cazapelo é unha peineta ou unha típica cousa que se pon para suxeitar o pelo. Digo. Non pode ser. Unha persona barandas. Unha persoa barandas, di Ana. Porque está aquí Ana comigo. Unha persoa barandas. Di alguén mal educado. Di aquí Martín Fonsa. Es que con Fonsa... Claro, Fonsa xoga na casa, non? Xoga na casa. Polo menos cambiado o nome. Martín, por Dios. Martín Fonsa, podías poñer Martín Meira, Pasabas desapercibido, stalkeabas un pouco. Alguén que é moi torpe, vale. Noa García, alguén que é moi torpe, xa chegou a 0, deixámoslo arrancar de novo, non pasa nada. Non parar quieto, di aquí na Lagoa unha broma e di Igor andar en todo. Vale, eu dicía un prendedor do pelo. Sácanos de dúbidas, Alba. É unha persona que aparenta traballar moito, con moito afán, pero que ao final non fai nada de proveito. Valdreu. Por exemplo, ese alumno é moi cazapelo. Moi cazapelo que é moi malo, non? Que en plan, é moi... Podería ser o que di aquí que é moi torpe, non? Que dicía Noa García, pode ser. Non, que parece que fai, pero ao final non fai nada. Vale. Ostra, eu sí que teño palabra para iso, e agora non a lembro, e non a teño neste caderno. Eu teño unha palabra para iso. Eu mesmo esta semana fui un cazapelo. Parece que fixen, pero non fixen moito. Vale. Dicíanos aquí Antonio Muiño unha colleja, non é colleja. Non é unha colleja. Pero para colleja teñen unha palabra bonita tamén. Sí, sabémola. Podémola publicitar. Esa sí que creo que aparece nas redes. Covacha. Como é para colleja? Sabela? Unha covacha. Unha covachada, así, na caluga. Na covacha. Chamadeslle a covacha? Claro. Sí. Repíteme a palabra que dixeche antes, Alba. Era cazapelo. Cazapelo. É que eu vou notando aquí, o día que saquemos o libro, que vos iba a dicir eu, pa cando tedes pensado recoller todos estes termos nalgún libro? Xa están recollidos nalgún escrito? Como é a cousa? A ver, podo falar eu, porque ao final... Sí, por suposto. Un pouco artificio de... Non só eu, por suposto, pero das que estamos aquí, sí. A ver, a historia de recoller palabras na Fonsagrada tamén xorde un pouco a raíz de unha proba piloto que fixemos o ano pasado, non? O ano pasado xa se compilaron algunhas palabras, así, bueno, dunha maneira un pouco menos organizada, e este ano o Instituto está participando nun plan proxecta, que é un plan proxecta que de alguna maneira lidera o Instituto da Lingua Galega e que precisamente para recoller palabras, o sea, léxico patrimonial, en definitiva. E entón... É dicir, vai quedar recollido na libro. Sí, non só vai quedar recollido, sino que ademais vai pasar a formar parte do tesouro do léxico patrimonial galego-portugués, é dicir, das bases de datos dese tesouro que compara léxico de Galicia con outros lugares da lusofonía. Entón, bueno, aí a Fonsagrada vai estar ben representada. Dinos aquí Martín Fonsa, ben falado. Ben falado.
Pero iso é Boas noites, meus porque... pequenos e non tan pequenos, di Rodríguez. Sí. Di. No, digo que supoño que deben falado tamén é porque estamos en breves de ir tamén aí ao Digo Cho Eu, estamos moi activos coa cuestión das palabras. Ben falado, era un programa da TVG antes do Digo Cho Eu que facía esta labor. Cantas palabras teredes recollidas? Pois... Sí, claro que hai. Temos unha base de datos aí, pois pasamos das 300, entre 300 e 400. Pois mira, entre a escolma que xa tiña a túa tocalla de galego para boomers e estes termos da Fonsagrada xa temos aí medio dicionario posto, Sí, o que pasa é que era o que decía, moitas das palabras aparecen xa recollidas no dicionario da Real Academia Galega, era o que falábamos antes de comezar o programa, porque digamos que da Fonsagrada que ainda está en activo, o profesor Antón Santamarina, que digamos que fixe un traballo de recollida moi importante na Fonsagrada, non só de léxico, tamén de morfoloxía, sintaxe e demais, e digamos que, bueno, a Fonsagrada está ben representada neste dicionario. Vale. Poño así para que escoite Ana, porque está aquí ao meu lado a pobre, está facendo un exercicio de escoita fina. Sabela, tócache a seguinte palabra. Imos facer dúas e dúas, vale? Así quedan dúas inéditas para vos para cando que irades facelas. Entón, segunda palabra de Sabela. Vou chegar día clariño, a ver se non teño que pedirche que repitas moitas veces. Tupir. Esa escoiteina ben. Tupir. Lanzamos tempo e comentade no chat a ver que credes que pode significar tupir. Eu penso que é atascar algo, tupir. Sí, porque cando unha tela... Eu sei varios significados de tupir. Porque tamén son a das palabras, Comentade aí, tapar algo, di aquí na Lagoa, Noa García, dinos algo que se atascou. Tupir, o sea, sería atascar algo, porque entendo que é un verbo transitivo, ou intransitivo, quen sabe, pero un verbo da terceira conjugación. Que non me mate ninguén, por favor. Que non teñamos que sacar a relucir aquí o da Policía da Lingua. Porque temos un rollo aquí para cando salta alguén. Ese non sería así, poñemos aquí. Poñemos aquí a Policía da Lingua. Pero non temos... Eu teño varios significados de tupir. Dame que vou ter o mismo da Fonsagrada. Teño por un lado o que se di de algo está atascado, sí que está tupido, ou incluso cando comeches moito, pero... Eu aí non uso, ves? Para iso non. Tupir, a roupa tupe, cando encolle, cando calcetas, podes calcetar frouxo ou tupido, cando apretar moito. Eu cos panos tiño porque miña nai é costureira, entón iso de unha tela tupida para tapar unha fiestra, por exemplo, deixala máis escura, eso sí, é máis opaca, máis densa. Sí, pero o de comer non, porque di meu sogro sempre, vas cheo, Lito, é unha expresión que temos así na familia, entón, cando comes moito, vas cheo, Lito, comín papá, era, vas cheo, Lito, comín papá, sempre se di iso. Sempre sabe iso. Entón, Sabela, ilústranos. Que significa tupir? Eu uso como as dúas, tanto como para algo atascado como unha tela tupida, en plan de moi gruesa. Eu de encoller? Tupir a roupa? Non usades para encoller? Non. Non sei que usamos, porque alá, cando encolle é porque tupiu, porque se fixo máis tupida. E a miña avoa sí que di, e metino a lavar e tupiu. Deixo aí eu tamén esa parte. E mira, temos o significado de rever. Entendo que é con esa idea, non? Algo rever é cando se revén, non? Cando encolle, sí. Cando encolle. Pode ser. Eu nunca escoitei, Rever. Rever, non. Dime aquí, Ana, baixiño, porque debe que non quere que escoiten. Non sei na Fonsagrada, non tedes rever. Non. Eu nunca escoitei.
Bueno, Alba, xa para rematar, porque nos quedan 3 minutos nada máis para o tempo que dixemos que ibades estar ata as 11, que mañá hai que ir a clase. Entón, hai que ir cediño para a cama que a ver como pasa. Entón, Alba, tócache o broche final. Elixe das dúas que teñas a que penses que é máis difícil. Vale. Entón, Sopalar. Sopalar. Dixena ben, non? Sopalar. Sí. Que significa sopalar? Eu vou dicir que significa, de feito, estamos sin apagei as luces. Vale, sopalar. Vou dicir que sopalar pode ser rebañar no plato, é dicir, meter un anaco de pan e sopetear. A min sona máis. Sopalar. Eva, móllate. Sopalar. Falar de máis, di aquí Chagas de Freitas. Sopalar pode ser... A mí tamén me Bibliografía soou solapar. de falar, como falar por riba dos outros, interrumpir. A ver, María Levo, sopalar é o que mandan facer nos controis de alcoholemia. Sopalar. Sopale aquí. Sopalar. Boa esa, María Levo. Moi boas noites. Soa a un animal exótico, di aquí Rodrigueto. E a última, dinos na lagoa, queixarse. Entón, imos quitar o contador, que vou arrancar, e vai nos dicir aquí que significa sopalar. Sobrepoñer algo, dicía aquí no García. Pois cando xa to están mamando e cando queda pouco leite danlles unha cabezada brusca para que baixe. O sea, esas turradas que fai o xato, Esas turradas que dá o xato contra a eso é barriga da vaca. sopalar. Eso. Hostia, macho, esa é boísima, Esa non a tiña. Eu Sopalar. dicía turrar. Mira como lle turra no teto. Na miña Pero casa dicen sopalar ou supalar, depende. Sí, esas os porús son normais, non? Nesa zona dialectal, non? Claro, son Cambiar as os vogais porús átonas. e... As vogais átonas os tiran moito, sí. Pero, bueno, teño que dicir que temos 2 palabras máis nesa base de datos, porque fixeron un pouco de... Non é que fixeran trampa, fixeron o que lles pedín, e é que prepararan 3 palabras. Pero colleron, cada unha dixo unha que non estaba nesa chuleta que eu tiña de base de datos, polo tanto, alégrome de que non me hubieras preguntado a mí, porque quedaría fatal, porque non sei o que é sopalar. Mira, pues aprendemos algo, xa oye, coa E tontería cansada tampouco. xa podes ir dormir tranquila, porque xa aprendeche algo. Eu sempre digo que vou tranquilo á cama cada día que aprendo algo novo. E hoxe Eu aprendo cousas na novas. Fonsagrada sempre aprendo algo novo. Sí, Eu, antes que marchen, que xa vos é hora, a xente nova usa estas palabras. Bueno, Alba acaba de dicir que na súa casa sí. Pero na súa casa, porque eu dicía yo antes do directo, a mí pasábame que na casa falaba unhas cousas que despois tardei moitos anos en sacalas fora, que eran porque era como falar, para miña avó era falar de vellas. Prefiro iso entre eles, entre os mozos. Home, xa sei que sopalar, pois tens que ter cuchos na casa, sabes, para dicir, non che ven moi dado falar, pero outras palabras sí, claro. Sí, Sí que as usades. sí. Que guai. Di Rodrigueto, porque me imposible mudo. que usen iso, parece grego antigo. Grego arcaico, grego arcaico. Non creo que parece. Eso, vos sodes vos que sodes moi modernos, O hombre. que pasa é que sí que é certo que, home, nunha conversa entre rapazada de 14, 15, 16 anos, o de sopalar, ou estás vendo o xato como sopala, sabes? Ou non ten unha cabida tampouco, sabes, de dicir, non, sabes? Non, Ou un día que foches por aí tomar uns garrillos, a este que lle botai o último día, mira como sopalou aí. Podela encaixar noutra vida. Sí, home, sí. Pódese lle dar outro uso. A ver que nos diga aquí María Levo. Pode usarse noutros contextos máis gamberros, sí, eso é certo, eso é certo. A típica sopalada. No, sí que dan, sí. A típica sopalada. Bueno, pois dispensámosvos xa deste programa, así quedou nos curtiño hoxe, pero é que as horas nas que podíamos nós eran estas
E claro, eu entendo que a rapazada ten que ir cedo para a cama porque senón, claro, estar a altas horas a partir das 11 xa se poden dicir cousas moi chungas aquí e non é plan. Eu quería Entón, darlle as gracias, a máis tamén os parabéns polo proxecto que vos sigo aí nas redes e estou aí pendiente de todo iso. Decíanos aquí, vou lanzando eu comentarios aquí, Cubata ou Cuba Libre, bueno, están xa, isto xa se está indo de madre. Entón, Noemi, se queres quedar un pouquiño máis, animamoste a que quedes. Alba, a ver que se me van os nomes. Alba e Isabela, moitísimas grazas por ter pasado polo Patiño en Twitch. Animamos vos a que deixades outros programas do Patiño en Twitch para ver as palabras do maneiras de dicir de Eva Patiño, que están moi chulas tamén. E nada, gracísimas por ter pasado por aquí, por ter accedido a vir pasar un anaco aquí no Patiño en Twitch. Gracias a vos. Gracias a vos. Veña, picos. Bicolos. E E Noemi vevos mañá. Se a vedes que chega un pouco así co ollo guiñado é que estivo máis tempo da conta. Veña, un Pero placer. senón que non vaya, que non pasa No, nada. que va. Sí, sí. Alba, vale, Alba. Bon intento, Alba, bon intento. Veña, un placer, ata loguiño. Chao, mozas. Vale, e agora quedas, agora sí, vou te poñer no lugar cando somos tres. Entón, Noemi. Si, antes di, os convidados, sitio de honor, di agora sí que me cae millón. No, é que unha sola arriba non me cabe. Unha sola arriba non me cabe. Non pasa nada, está perfecto. Entón digo unha cousa, canto tempo se vai manter isto? É dicir, veñen con ganas de darlle duro a rapazada ou vedes que por veces flaquea a cousa? A ver, a historia o plan proxecta é para este curso académico, iso non quere dicir que non se poida facer o ano que ven, ao contrario, creo que é unha actividade que debería seguirse facendo, entre outras cousas, porque, claro, dende dinamización, o que falamos algunha vez a miña compañeira Iria e máis eu, e non só dinamización, o equipo de biblioteca e en xeral o instituto, que está moi implicado, é que, claro, pensar a dinamización da lingua galega nun contexto como da Fonsagrada non é o mesmo que pois, o que decías de Ferrol, por exemplo. É dicir, Claro. eu creo que nun contexto como da Fonsagrada é moi importante, fundamental, creo eu, incidir un pouco, pois iso, na autoestima como falantes, que eles se sintan e elas se sintan orgullosas daquilo que falan. E un pouco nesa idea, non, é na que estamos traballando coas palabras, porque, quero dicir, a cuestión, o que nós pretendemos non é tanto recoller léxico, que sí, por suposto, senón tamén intentar que ese léxico se mova, pois un pouco polo que falabades antes, porque algunhas destas palabras, pois o mellor se perdes a realidade, non, do que daquilo que se refire, non, do seu significado, pois perdes a palabra tamén, é dicir, hai moitas palabras pois referidas, eu que sei, a apeiros de labranza tradicionais, por poñer un exemplo máis típico. Claro, se perde a palabra, pérdese o apeiro. E se perde o apeiro, a mocidade tampouco ten a palabra xa. Entón, por unha parte, si creo que é importante recompilar todo ese léxico, e despois hai outro léxico que está a sustituir palabras tradicionais que tamén é importante que les coñezan, porque de alguna maneira tamén nos implica na súa comunidade, creo eu. Sí, E, de feito, un pouco con ese espírito, estamos traballando agora coa iniciativa esta que puxemos en marcha de colocar cadernos por diferentes puntos da Fonsagrada. Da Fonsagrada para que a xente... Sí, pareceme chulísimo iso. Sí, aparte puxémolos estratégicamente, por exemplo, nos bares, porque a xente vai aos bares, non? Entón, puxémolos nos bares, puxémolo tamén no concello, por suposto. Na biblioteca os menos, non? No museo, na biblioteca. Pois teño que decir que o caderno da biblioteca foi o primeiro que xa nos chegou cuberto, así que a xente foi un pouco a tiro fixo. Fixeron os deberes. Mira, dinos aquí, Cristina Gazafello, parabéns e grazas pola iniciativa. Dinos tamén, María Levo, que necesidade temos de xente nova, vale, en plan tal. E Moisés Pombo que decía, lembrade as redes, que chegou tarde, xa lanzo aquí este comentario de Cristina Gazafello, que é Ies Fonté Malvei,
Estades en Instagram e onde máis? E en Facebook. Instagram e Facebook. Non hai Twitter. No. Vale, perfecto. Non vos metades neso que é sitio malo. A rede tóxica non tedes que... Eu Bueno, é a pues, que máis Pauline, funciono, xa vos aviso. Non é bo sitio. Un pedazo para hacer, agora imos lanzar, se queres xa, aquí, se queres, quedas libre tamén, quedas dispensada de ir, porque mañá sei que ten a primeira hora, de feito, Alba estaba aí. Cousa vela, sí. Alba dixo, como se non queres ir e tal, pero vai. Pero non vai ter esa sorte, non. Bueno, gracísimas por ter pasado por aquí, por ter accedido a isto, co difícil que foi, xa somos conscientes do difícil que foi todo isto. É un placer que a Patiño conseguira tamaña entrevista. Bueno, para que houbera tempo que iba eu para a Fonsagrada tamén xa mirar os cadernos e meterme en todo. Porque eu son moi de meterme onde non me chaman. Quedades convidados a vir a Fonsagrada cando queirades e se serve de algo, pois iso, a nosa pequena aportación ao programa para que se poñan en marcha máis proxectos de recollida de palabras, pois nos, claro, nos estamos felicísimas diso, claro. Mira, aquí tes a dous que me parece que non fai falta que veñas mañá a clase. Sí, somos meus alumnos, sí. Pero non van ter esa sorte, sí. Coa idade, dice que coa idade dormimos menos e eu son máis bella que eles, así que non pasa nada. Pois nada, moitísimas grazas por pasar. E ánimo como proxecto. Moitísimas grazas a vos e iso, calquera cousa, aquí estamos para o que precisedes. Quedamos en contacto. Graciñas. A vos. Chao. Ben, e agora, Eva, como descolocamos o programa, vamos dar paso a señora Ana Belén Gundín, da librería Brétema de San Sadurniño, que nos trae... Espera, me botou aquí. Nos arrimamos. Que nos trae o libro Ollos de Auga, de Domingo Vilar. Que bon o modo espello raro este, que se pode ler na imaxe, porque senón... Todo teu. Voume quitar isto por aquí. Pois hoxe vos traigo o libro este de Domingo Villar, que é o primeiro da súa triloxía, donde nos conta as aventuras de Leo Caldas, o investigador da policía, que nos suma aí nunha serie de aventuras, nos mete por Vigo, por lugares que podemos ir visitar cando queiremos, porque son lugares que existen. E, bueno, que ten unhas tramas moi feitosas, que presta meterse no libro, que che parece que estás dando con cal vai ser o desenlace, e despois non ten nada que ver co que ti estabas pensando. Sinceramente, é unha mágoa que nos deixara, vai facer agora para maio un ano, porque creo que íbamos a ter moita novela negra galega e moi boa, porque era unha pasada de escritora. E vos animo a que leades as súas obras. Tamén vos digo que a partir da semana que ven, os domingos, vais sair coa Voz de Galicia, unha colección de novela negra. O segundo libro que vai salir é este, Domingo Villar, en castelán. La Voz de Galicia en castellano. Non podes pedir todo, Fran, non podes pedir todo. Xa que é galega, podíamos poñer en galego. E despois, como curiosidade, hai un clube de novela negra aquí preto, en Ferrol. O ano pasado estiveron lendo as obras de Domingo Villar e despois foron unha fin de semana varias persoas do clube a percorrer todos eses sitios, esos lugares polos que andaba Leo Caldas investigando os asesinatos que... O sea, que teñen un roteiro, hai un roteiro... Non é que sea un roteiro en sí, pero ele se fala de bares, de lugares, de sitios de Vigo que sí existen. Onde? Donde iba a comer Leo Caldas. O Leo Caldas, en que urbanización era aquel asesinato, donde
estaba o asesino ou as persoas Bueno, que... se non hai o roteiro, haberá, seguramente. Pero sí que me comentaron que foron unha fin de semana para coñecer en persoa eses sitios. Me pareceu curioso. Bueno, e este libro podese mercar en librerías, en Librería Brétema, por exemplo, por canto, máis ou menos, en canto queda. Pois ahora mismo non sei o precio, pero creo, así de memoria, pero creo que eran sobre 20 euros ou algo así. 20 euros. Tamén, de maneira curiosa, non sei por qué, supoño que será porque se vende menos, non sei, son máis caros en galego que en castelán, o cal non me parece xusto para nos alumnos. Non, non me parece xusto. Porque teríamos que cuidar un pouco do noso e facelo máis asequible ao público. Vale. Lembrarvos que Librería Brétema fai envíos tamén, entón podelo mercar tamén aí. Non podedes pedir que vos lo envío en 0, ou se vos dá igual o galego, podelo mercar en castelán, pero a mí molaría metelo en galego. Algo máis que engadir sobre esta obra literaria? Non, iso que vale para iso a partir de xente de 14 anos ou así. De feito, o pensei pensando nesta rapazada que viña hoxe a falar aquí ao Patiño en Twitch, porque si é apto para todas as idades. É apto para... A partir de 14, 15 anos o poden ler perfectamente. É unha maneira tamén de iso de ensinarnos, neste caso, o que é a cidade de Vigo e os arredores, ensinarnos o noso, non ler unha novela que está aí basada en Nova York que non conocemos, non vamos a ir. Sí, é que moitas veces vemos pelis de que Nova York devastada por non sei que, ou crimen en Nova York tal, e podría ser perfectamente un crime na Coruña. Pero somos así, tendemos a querer máis o de fora que o da casa. Temos que mirar un pouco de cuidarnos. Pois moitas grazas, Ana. Deixámoste libre porque sabemos que tes máis traballo que Dios. Si, eu tiño ainda un pouco de liada. Por certo, non vos lo contou, pero é que estuvo presentando o libro. Xa, non meu, de terceiros. Pero fixo un moi bo traballo. De terceiros. Dinos aquí María Levo que Vigo é unha cidade moi criminal. Sí. Pois agora quedámonos a Patiño Maseu, sós. Moitas grazas, Ana. Pecha a porta ao salir. Pecho. Quedamos aquí a Eva Maseu. A comentar a xogada. A comentar a xogada. Que che pareceu esta rapazada? A min a verdade é que o proxecto molame moito. Ostra, eu cando o vin digo, Dios mío, é o meu proxecto. E ademais, dicía Sabela, algo que eu teño comentado moitas veces, non? Alguén falaba do de 21 días co galego. Quen mo dixo? A min hasta alguén me dixo un día, porque hai instis que nunca participan, e dicíamos, pero se xa falan galego, ves, ese proxecto non val para a Fonsagrada, 21 días. A ver, están os 365, sabes? Claro, un ano, sería un ano co galego. Claro, e elas aí sí que lle dan unha volta, porque é certo, como dinamizamos o galego se xa o falan? Xa o falan é... Claro, non perdendo termos e non metendo castelanismos, que é o bon, non? É o que témolo falado, algunha vez, non caer nese castelanismo fácil de como me doe a rodilla, non. Tentaremos dicir o xoello, a xoonllo, dependendo da zona na que estemos, o tobillo, non? Que dicimos tobillo moitos, non? A min, a ver, eu tengo clases de pilates. Na Fonsagrada creo que é nuello. Creo que din nuello. Nuello. A min pásame nas clases que, claro, eu teño que nomear todas esas cousas. E sí que todo o mundo está castelanizado, sabes? Igual me di a señora que hai que ter folaspa, pero logo di rodilla. Mais tobillo, tamén. Este gato como está, ese miquiño como está. Silencio. Como está ese miquiño, Mira, dixo en silencio, e calou. E calou. Que che ia dicir eu? Vou facer unha cousa, porque non a fixen ao principio, entón, moitísimas grazas por darlle ao botón de seguir a Sixto Ferror, a Noa García, a Sartegos Street, a Adri Méndez, a Aitor Grandas, a Igor de Souto, a Martín Fonsa, a Rodríguez Toó, a Lago Palacio 04, a Carmen Férdez, a Nuca Pei e a Murias, con moitas barras baixas e un punto,
por darlle o botón de seguir. E grazas, por suposto, ao noso gran Madialevo, primeiro voulle dar, a ver, primeiro. Grazas por nos seguir, vale? Por facervos lobeiristas, grazas, con o noso Castelao colega, e grazas a Madialevo por facerse lobeirista pro de novo. 16 meses xa, Madialevo, Dios, tío, é que, joder. Un churrasco para Madialevo, que carallo. Churrasco na lobeira, pajo, todo pajo. Dicíanos, de feito, dicíanos Madialevo, facendo que sintan orgullo pola lingua que falan, e é certo, porque moitas veces parece como que o noso, dicía hoxe na presentación que estiven, dicía Manolo que había grabacións en cine, o sea, había películas gravadas por José Gil, un tipo que grabou ata o ano 37, que se vían nos anos 20 a xente ergueita, xente traballando e facendo labores de campo, pero ergueita, non mirando o chan como soían, como adeitaban representar a xente de campo, non? Como sabes, como non afouta, non orgullosa do seu, senón, non, xente mirando a cámara, sorrindo e facendo o seu traballo, sabes? Moi orgullosa de facer o que facía. E quizáis eso perdeuse, eso foi involucionando e foronnos presionando para que sintíramos como, sabes, como vergoña de falar o galego, de arrimarnos ao galego, de seguir a cultura galega, de escoitar música galega, non sei. A nosa xeración foi moi estragada. Somos os estragados, somos os que moitos falaban castelán, os que falábamos galego fomos abandonando palabras, porque, claro, o meu cullar só dicían as vellas, empezamos a decir cuchara, cuchillo, sí, e falda, non? Porque, sí, é dicir, ao final tiñamos ese falar galego, pero non tan galego. É o que di Madialevo, orgullo pola lingua e, ademais, cando falas de sempre, na tua casa se fala así, pois a veces non lle das mérito, pois darte conta do exclusivo que é. É dicir, ti tes unha fala moi exclusiva que representa a Fonsagrada, a zona na que vives, porque ao final esta xente xa fala galego. E sí, eu creo que sí que enriquece. Sí que enriquece. Que sabes que os que somos así, que sempre falamos o galego, sempre nos ofende moito que nos veñan así 4 académicos. Non está o meu amigo Paulo hoxe, porque, claro, pero eu mañá xa lle digo algo. Sempre nos ofende. Porque dis, pero a ver, tío, é que nós xa estábamos falando, sabes? Fomos á escola e non sabíamos falar o castelán. Fixámoslo o xusto ao revés, e oféndenos. E este proxecto, pois, ten esa cousa. A ver, si, eu digo jueves, sabes? Pero tamén che digo sopalar, antes. Xa, non, pero refírome, ofende, a ver, claro que ofende os que falaron galego de sempre, que te digan, mira, que non estás dicindo ben e que non estás falando ben, ofende, eu entendo que lles ofenda, pero sí que é certo que hai moita xente que por falar de sempre o galego ten esas cousas que dis ti, non? Ese jueves, ou esa rodilla, ou esa falda, que rompeume aquí a falda. Sabes? E o mellor ese toque non facelo como criticamos nós, que non hai que facelo, vale, en público, non se corrixe a ninguén en público, hai que corrixilo en privado e con moito tacto, pero sí hai que, polo menos, dicir o termo ben. É dicir, se alguén di, quedamos o jueves, o xoves, sí. Xa, home, pero mira, ao final, todo o mundo fala mal. Todo o mundo fala mal en algo, é certo, en todas as linguas non hai esa perfección. A ver, hai xente que anda moi cerca, que aprendiu a lingua de cero case, e claro, aprendiuna, estudouna, hai moitos filólogos que, en serio, que falan con moita corrección, pero que nadie fala de todo correcto. Porque ás veces sí,
isto é unha realidade, Ninguén. Mira, a veces aprendes unha palabra en galego e dis, ai, eu sempre dicía, non sei, digo, agora aprendina. E vas con moito garbo dicirlle por riba a outro, se cada dixetes tres mal na mesma conversa. Tamén dixetes outros castelanismos ou fixetes ese hipergaleguismo que sempre pasa cando queres xa vas tan correcto e de repente estamos na primavera. É como... Sí, faz un hipergaleguismo. Que pasa? Pero se ao fin estás... Dicídenos no chat que pensades de todo isto, se estades de acordo, se non estades de acordo, que reflexión vos trae a vos esta historia que estamos a falar de Bamase? Claro. Espero que teades de acordo comigo, se non pareceme mal. Leva mal que non estén de acordo con ela. Entón, sí, Eva, sí, estamos de acordo contigo. Despois poñedesme por privado a min que non... No, a ver, sí, porque eu cabreome moitas veces. Varias veces no ano teño este problema. Teño este problema no que digo, por xa non vos falo máis. Os vai a hablar el castellano ya, ahora os vai a hablar el castellano ya para fastidiar. Tiñamos que facer o que pasa que o 1 de abril xa pasou, pero o ano que ven temos que facer un programa, un patiño en Twitch especial en directo. O sea, en directo son todos. En castelán, quería dicir. Podemos facer un programa en castelán cando queiras. A min dá má risa falar o castelán. Recibe unha cordial bienvenida, Eva Patito. No, pero o apelido non o cambio. Eva Patito. No, Eva Patito. No, debíamoslo pensar. A min dame moita risa cando xa te coñecen tens que falar castelán, estás como, porque te chamaron de algo, estás aí como, pues entonces me llama usted mañana, estás mirando vosotros, aí que te están te mirando como, tío, está a falar castelán. Día que María Levo que o 17, el día de las letras gallegas, te podemos hacer un programa, non sabes? Te podemos hacer el programa en castellano, claro. Podemos hacer las palabras más bonitas del castellano. Claro, las palabras más bonitas del castellano. Pues, claro, eso sería muy propio, hombre. Las palabras más bonitas del idioma que hablas todo el año. Menos hoy. Que non sei se ao mellor bueno, déxamo pensar a ver se imos ser agora uns desleigados o día 17 facendo un castelán. Castañuelas, guijarro, sí, esas teñen que salir. Mariposa, que palabra tan bonita, mariposa, verdad? No, tenderete, que eu só dixen máis veces que eu utilizo en galego. No, sí que eu utilizo, porque se podo dicir running, podo dicir tenderete. Eu a partir de agora, a partir desta semana, balastro. Balastro. Que bonita. Balastro ou balastro? A ver, hai tamén hai. Eu vou consultar o Dicionario Real Academia Española. Para ver. No, hai. Podemos pensalo. Balastro é boísimo, sí. Eu, de feito, falo moi ben o castelán. Claro. Eu non uso galeguismos en castelán, porque me pasa ao contrario. A segunda lingua que apréndela moi académica, non? E a miña é o castelán. Sabes, eu non dixo e luego. Eu non dixo e luego. Mira, o programa, eu digo unha cousa. Vouche dicir unha cousa e agora moi en serio. O programa inteiro en castelán non, porque é ser un desleigado. Pero unha sección que se titule Las palabras más bonitas del idioma que hablas el resto del año, eso, como título, queda longo, pero é efectivo. É dicir, a todos os que fan ese típico vídeo durante o Día das Letras Galegas, en Volvoreta, sabes, todas estas historias, é un pouco como ser un pouco, eu entendo que será ser un pouco troll, un pouco hater, pero á vez hai que dar un pouquiño ese golpe na mesa, sabes, para dicir, a ver, non. Que é mal comedido. Eu, xa sabes que son... A mí gustame ser hater. Eu fago esas críticas. No, outro día fixen varias en Twitter. É curioso, porque cando fago esas críticas e tiro-as a matar e van por alguén, cheganme aí 3 fans. Mira que di María Levo aquí. María Levo di, na miña escola queren facer iso da palabra bonita do galego. Eu bórrome. Non, é que
é que, de verdade, é que además ímolo publicitar unha semana antes na Lobeira. Las palabras más bonitas del idioma que hablas todos los días menos el 17 de mayo. Sí, non, sí, eso era moi bo. Eso é moi bo. Podemos falar diso, sí, podemos... Nada, para o próximo mes falamos diso. E dos galeguismos. Tamén, en algún momento. Sí. E máis, outro día, a miña Lucía foi a un curso de percusión. Un curso de percusión. E fíxome moita graza, porque falando con dos rapaces que lle ensina a tocar a pandeireta a Lucía e tal, falando con el, que estivo co rapaz que veu a dar ese curso toda a mañá e tal, falaba o tipo de que no folclore, mira o que che vou dicir, no folclore había hiperfolclorismos, é dicir, cousas que se exaxeraban sobre como se facían tradicionalmente. Agora, a día de hoxe, non? Dicía que, claro, na antigüedade non había esas formacións todos co mesmo traxe, todos ao unísono facendo os mesmos movimentos, todos levando as masas así, etc. Senón que era un pouco máis fresco, máis cada un facía o que podía, vestíase co que tiña e pouco máis. Entón dicía que todo iso, esas mangas super anchas, non, máis anchas do normal, que eran hiperfolclorismos. Estou por tirarlle a caña para traerlo un patiño en Twitch e falar diso, do traxe, das pezas do traxe, dos nomes desas pezas do traxe, etc. Que che parece? Eso é moi interesante, porque, de feito, o meu profe de baile, que é un sabio, é unha persoa que sabe moitísimo, xa vos digo que ten 30 anos, porque cando falo así, sempre a xente parece que falo dunha persoa de 60 ou 70 anos. E el, si sabe desas cousas tradicionais, pois sempre, cando che enseña algo, di, a ver, a xente bailaba para diante. Bailaban os que bailaban moi ben, os que non bailaban tan ben, e cada un, pois, sabes, é dicir, adaptaba o seu paso, efectivamente. Nós agora que estamos coa muñeira vella, que é unha peza que ten, que dixo el, non? Que tiña a curiosidade que isto facíase antiguamente moito no baile, pero en esta en concreto é que daba o peto según bailaba o bailadore, non? E di, pois eso, que bailaban, cambiaban o paso no medio, non é dicir que quitaba aí un punto e xa estaban, cambiaban no medio, daba igual, un viraba, outro non viraba. Que hoxe avísase do final do punto. Hoxe, dicían, por exemplo, estes da formación esta donde está o rapaz este que lle dá a pandeireta a Lucía, falaba de que hoxe avísase do final do punto. Hoxe avísase que remata o punto para facer a roda. Ou dice, vai, ou, sabes, algo así. Sen embargo, daquela, non, todo o mundo sabía cando acababa o punto, porque, claro, é que el dicía que hoxe estamos malafeitos, por exemplo, a que se baila de todas as zonas, por exemplo. Bailanse pezas de todas as zonas de Galicia. Pero antigamente cada zona tiña as súas. Cada población tiña os seus puntos. Entón, deses puntos non os moveras, pero eses puntos E a peza tamén as coitabas e sabías cando iba a acabar e había que sair na roda e cando entraba o tablón, porque eran pezas. E agora si temos esa cousa de... Que non é que estea mal. Non. Eu que vou moito a foliadas. Que, por certo, hai unha foliada este sábado, hai unha foliada grandísima este sábado pola zona, penso que cara a zona da Fonsagrada, pode ser. E logo hai foliada este sábado no de cine, aquí en San Sadurniño. Aí o deixo. E hai foliada en Cerqueda, a mellor foliada de toda a volta. Esa é a que escoitei eu, que é grandísima esa, pode ser. Si, este ano teñen, ademais fan sesión vermú. É que a xente que adoita vir a foliada daqui do de cine van a Cerqueda. Veñen para Cerqueda. Hai unha foliada... Pero vai vir xente de cine tamén, ollo. A ver, é a mellor foliada da volta, a de Cerqueda. É como máis tradicional, máis grande, hai sesión vermú, hai uns obradoiros, hai a foliadiña, onde tocan e bailan os rapaces. E pois hai a foliada... Dios, sabe ata que hora. Eu hei de mirar de me recoller cedo. Pois isto dos instis mola, Vai a ver que chaval... Os dos instis mola.
Sí. Vai E haber se o chamada. fusionas ca foliada, teño que contar unha cousa. Cando non había os currículums, hai moitos anos, a profe de Educación Física que había en Carballo, no único insti que había para toda a volta, que viñan de Ponteceso, de Laxe e viñan de Santa Comba, ela daba sempre durante un tema que era o baile tradicional. E enseñaba aos rapaces os puntos básicos de maneo e muiñeira. Isto tamén facía falta. Bueno, eu non sei se o dixen alguna vez, eu penso que sí. Ainda lle comentaba a este rapaz, decía, joder, miña aboa Rosalía fora a bailar o punteado lugar, con máis vellas da zona de Meaño, da zona da Meixoada, que é como se coñece esa zona grande. E acórdome eu de vela, no lugar. O que pasa é que non teño nin data, nin lembro ben que programa foi, pero molaría ter ese vídeo, molaría moitísimo. Pois telo nos archivos da TVG, para que tens que buscar. A saber, claro. Pero Es que lo telo que buscar. E hai tamén uns archivos de voz onde se descargan a veces para poñer nos stories de Instagram, pois ao mellor, non sei, unha rejeifa dun señor de aí de Cerqueda ou... E ao mellor aí tes tamén recollidos audios dos avós ou falando ou o que sexa, pero non vos sei agora onde. Vos sei agora, isto sabe esta xente do Tradi, porque eles sí que o buscan moitas veces para como cantaban, a máis para sentir. Para coller a forma e todo. Sí. Iso é interesante. María Levo, tíralles por aí que si non fan o das palabras bonitas en galego, ou mellor chamamos os do teu instituto. Si o fan, non. E dinos, María Levo, que hai máis institutos facendo cousas parecidas. Creo, en Malpica, sí, en Malpica cando estaba, no de Malpica, coido que estaba Xacobo de Todo. En Malpica... Fixeran un vídeo de, ti, falas malpicán, e falaban co rollo. E o ano pasado, non no IES, no CEIP, fixeron tamén un pequeno dicionario de palabras que se din en Malpica, que moitas son as que eu bordou. Últimamente, que eu estou dando clases en Malpica, todas estas cousas xa saquei de Malpica. Estou moi contenta porque teño unha alumna moi sabia, moi académica. Que bonito é Malpica, así é todo. A ver, tampouco tanto, É chulo, a min gustame. A min gustame a xente. Pero claro, unha é de monte tamén. Eu non son moito de Porto de Mar, ao mellor non son a mellor para... Claro, eu son máis de mar. E claro, es máis de... Home, é bonito, Malpica. E iso que vivo no medio do monte, pero salir de tira no monte. Ai, a min onde este o monte. Que bonito é o monte. Están por igual. Pois teñen, e de feito está colgado na web do CEIP. E como son nenos pequenos, pois teñen un dibuxiño e así. E si, teñen as súas... E de feito, eu mirei no ano pasado, non está a miña palabra favorita de Malpica, que xa vos la dixen aquí, verdad? Dixen aquí unha vez, o gato encontrou unha pila, sentidela rodar? Sí. Dinos aquí Moisés Pombo, benvido Moisés, que non che dixen antes, hai que ir buscalo para adivinar todas as palabras. Pero tería que buscar eu porque traen un significado. Descargalo da web. Moitas pode ser que as dixera, incluso hai algunhas que non é a palabra en sí, senón que é un dito. Eu dixena aquí... Dígame porque estou imaginando o gato así. É que, mira, traballan, Palarchana chego eu, estes traballan porque, se vos digo onde estaba, como foi el dar car baterías de Ormiu, tuve que subir 3 estantes por aí arriba. A gata, o gato non. É que traballan, porque é o que teñen os gatos. Eles traballan, cando non deben, Di aquí Moisés que nos ensines o gato. Pero teñome que reger, e agora está traballando. Está traballando aí cunha desas baterías que teño que levar a reciclar. A ver se non me morre, se a trinca, bueno.
Vale, xa está. Non creo, tamén as teño trincado, eu de pequena ainda estou aquí. Eu ainda teño posto algunha no enchufe para recargala, oiche, de cativo. Un cable por Barbaridades cantas quixeras, sí. Creo que ben. Non pagades na casa, porque explota. Van, puf. Pero buscarei un día o de Malpica, que foi o curso pasado e contra final de curso colgaron na web e por aí ten que andar. O gato tamén lle gusta improvisar, justo. Sí. E si, teñen un falar moi de Malpica, porque ao fin Porto de Mar, pois sí que as vidas de antes eran como un poquinho máis pechadas aí. Os bailadores e cantadores tamén. É unha cousa. Outra cousa que temos que facer, e sí que é certo, porque eu analizo despois as cousas, e sí que é certo que sempre tiramos cara á costa. Hoxe estivemos na Fonsagrada, para Xu. Eso vai para Xu. Hoxe estivemos na Fonsagrada, falando con xente da Fonsagrada, que costa non é. E a ver para cando un insti ou unha asociación ou alguén da provincia de Ourense, que Ourense é Galiza tamén. Non? Tamén, sí. María Leo, xa sei que eres da provincia, pero non vale, porque ti vives en Vilagarcía. Entón, sí, son galegos tamén. Pois sí. Buscarei nas redes. Home, a Fonsagrada, que tamén é outro sitio, a mellor foliada de Galicia está na Fonsagrada, isto tamén non hai que dicir, a de decembro. A Fonsagrada é unha zona moi guai. A min gusta moi interior. Para que nacen aquí. Para as motos é o noso paraíso, a Fonsagrada. E para as andarelas, o interior. A xente, ai, que bonito, vas pola beira do mar, velo mar, pero se te como Nordés, cona que te come Nordés, tira para o monte, vai polo abrigo. Como faiga vento, cuidado, na costa eu non me quero. Dicía Lucía, é terrible, camiñar... Estamos quedando moi conversacional isto, pero dicía a miña Lucía hai pouco, non sei onde estivemos, que vimos unha casa, tío, pero unha casaza ao lado do mar e tal. Dixen eu, pero ti sabes o que é vivir aquí ao lado do mar? Cando zoupa temporal, que cando zoupan os temporais, igual os rebufos de chocar contra as penas e todo o tema, levantan 15 metros ao mellor, sabes? Esa micropulverización de salitre con auga. E sabes o que é despois ter que baldear, ter que andar limpando, temer pola vida das cristaleiras cando zoupa o vento que están... Non, eu non me quero ao lado. É que eu estive no medio do mar moitos días. E non mola. Está ben, é moi bonito en verán. En verán, vivir ao pé da praia é moi chuli. Porque baixas, bañas e tal, pero en inverno con temporal... O verán é moi pequeno, non compensa. Que te molla a choiva e te molla o mar, non mola. Xa vos lo digo eu, os que dicides, ai, que casa tan bonita. Non é tan bonito. Eu teño claro que viviría na beira dun río. A mí o que me gusta é o son do río e o monte. Se queres digoche por qué. Por qué? Porque te comen os mosquitos. Sí, pero a min daría mi Juan. Ademais, xa non poderías vivir na beira dun río. A ver, xa vivo. Todo hai que dicilo, Eu vivo aquí de Pardo en Jones. En Carballo. Pero digo, se vives, imagínate que podes vivir nun muiño antigo, restaurado, tal, encima do río. Eso, cuidado, Cuidado, a partir de primavera, iba a dicir, a partir de primavera, cuidado coa mosquitada toda que tes aí. Porque aínda encima, Augas de Galicia non deixa cortar as árbores de pé do río. Ten que vir Augas de Galicia cortalas, e non ven. Entón, eso pétase de mosquitos porque as troitas á sombra non queren estar. As troitas van por remansos grandes ao sol. Entón, na sombra non están. Pero non me quite a idealización, home, de vivir aí, o son do río, ver así, a Ribeira. A Ribeira. Outro día estive nun monte de Ribeira, a Ribeira. Se pos o sonido en Spotify non tes mosquitos. Ves, Eva, ves? Diche Fer aquí. Se pos en Spotify o sonido do río, non tes mosquitos. E vives á beira do río. Mira, eu son de monte, e son da aldea. A min tampouco me preocupa tanto iso. Vos queredes
ai, que bonito, pero despois Estar que non vos conectado. veña a picar un tabán. Ai, bueno, os Pois, tabáns pican duro, Cuidado aí, pican. Os tabáns pican duro, Picoume a Eu min no lembro, monte o eu outro lembro día. dun campamento que ia eu con 15, a tenra idade de 15 anos, ali na Serra do Cabalar, aquí no sur de San Sadurniño, contra as Pontes. E había, claro, había jado solto e máis había a cola do embalse das Pontes, vale? Estábamos xusto na cola do embalse das Pontes. Nunha aldeiña ali abandonada, pois colleron entre varios concellos, rehabilitaron unha casa, fixeron unha cociña e o resto estábamos en tendas. E lembro os tabáns que picaban duro, ou sobre todo o pé do embalse, e cando íamos a piragüismo, que levaban piraguas, o Concello de Pontedeume poñía as piraguas de iniciación do Firrete, do Autopistas Atlántico Firrete, do Clube de Piragüismo, e facíamos piragüismo, non? Unha hora ao día. Pois esa hora era raro que non saíra alguén ou que non saíramos todos cunha samesuga prendida en algunha parte das pernas, sabes? De baixar da piragua e tal, pum, samesuga ao canto. Toda a vida se te meteches no río, pois sí, podeche pasar que unha samesuga se che... Sí, non pasa nada, quítale e xa está. Pois aquí o Moisés Pombo, que ele é moi urbanita. Bueno, xa os houbo máis urbanitas que aquí. Sí, é urbanita. Máis que nada que non estás afeito. Non quere dicir que non che guste, o que pasa que non estás afeito. Mira, di aquí Fer que tamén tes as lesmas do río, non o vexo, Eva. É que eu non o vexo. O de vivir ao lado do río, eu vivín ao lado do río, porque eu vivo a unha rúa e un campón. É dicir, unha rúa e un campón e vai o río. Por ali abaixo. Estades me quitando toda a ilusión. E cuidado, É que aquí en Carballo asfaltaron Anllóns. O anaco que pasa por Carballo está asfaltado. Estou aquí un alcalde que metiu así pedra, fixo yo... Sí, vino. Está precioso. Está precioso. Daquela xa queiras que non, claro, non é un río que dá tantos problemas. Sí, eso... Non, a mí gustame o río, sí. Eu vou moito ao monte e sei o que é que te piquen. Mira que nos canta aquí o María Levo, mira. Indo para a feira do Anllóns, todo ile é mal camiño. Para a feira de Anllóns, pero eu digo río Anllóns. Pois Anllóns é un lugar tamén. Pero hai que valorar o malo. A que berre esta. Saúda aí a xente. Hola, Micifús. Outra cousa que sí que nos está quedando moi conversa, pero que nos está quedando moi ben, Fran, porque conversar é maravilloso. Outra cousa que estou recollendo, isto vou volo contar eu. Como se lle chama aos animais? Xa gañache a Moisés, O Moisés xa gaña. O Moisés xa gañache gañáchelo coa jatiña, xa fai ois. Pero xa que veo a gata, outra cousa que eu estou recollendo é como se chama aos animais. Sí, como lle chaman na túa terra os gatos? Os gatos na túa terra. Ti cando chamas polo gato, dis Micho. Micho, ti Micho, non? Micho ou Mico. Aquí, a vella do pé da miña casa, e iso non é imposto por ninguén, porque eu non tiven gato, tendo ela gatos, chamalles miquiños. Miquiño. Mico, miquiño. Pero ti pa que veña... E as cadelas, sabes como lle chaman? Moita gracia. As dúas, nin Lina nin Pepa. As miñas cadelas, as que tivo ela, a todas. Cuquiña. No, pero cando os chamas para vir, home, a xente de antes, que falaba cos animais, se ti chamas ao can, chamase así, e teño que recollelo, porque hai que recollelo un audio. Como se chama? Non ten escritura. Daquela, tipo que veña o can, dis tox, tox. Eu é que son máis de silbar. Porque ti és moderno, pero a xente de antes, ao can chamabanlle tox. No, silbar e polo nome, porque eu sempre chamei o meu. Entón, como eu chamo os meus, as miñas, eu chamo polo nome. Teño un problema agora de identidade, porque digo o nome da nova e ven a vella tamén. Sabes? É dicir, é ambivalente. Diga o nome que diga, as dúas entenden o mesmo nome. Sabes? Pero esta é unha maneira... As dúas, ou Pepa, e veñen as dúas.
que a xente xa non chama así aos animais. E o gato dislle, pois eso, mico, micho, Lee na pantalla, lee na pantalla. Lee na pantalla. dis box, veñen outros cans. No, tox, tox, Sí, por moi favor. bo, María Levo, moi bo. E para que veña o gato dis, mico, Mico. O bis mico. sempre se lles fixo os Claro. biquiños. E E non se sei por qué, queres- a verdade. Se o queres tornar, se queres espantar o gato, Como dis, dixi? hachiqui, Hachi. Hachi hachiqui, di o meu pai tamén. Hachi. Sí, sí. hachiqui. Hachi. Sí, porque ten un... Cada un tamén ten a súa prosodia, ou hachiqui ou hachiqui. Eu son máis de pasa. Pero había unha forma para chamar os animais, todos os animais. Ti, se llevas de dar de comer aos porcos, Quino. é dabarlle de comer. Sí. Quiniño. E E os despois para espantalos tamén se dicía, como o gato, dis cochiqui, Ai, eso sí que non escoitei nunca. cochiqui para espantalo. Pero teño a das ovellas. As ovellas na lobeira son toma ben, e veñen. Teñen nas afeitas dende o principio, que por certo temos un cabaliño novo na lobeira, naceu estes días, precioso, e vos de poñer no Cabaliño. Instagram unha foto dun poldro noviño, que daba hoxe, cando baixei pa aquí, para facer o programa, quedaba, como era? Quedaba sopalando no teto da nai. Sopalando. Estaba aí turrando para arriba, sopalando. Vale. Pois eu, se sabedes esas formas, pero claro, isto hai que recollelas en audio. E había para todos, para as galiñas, para chamalas e para tornalas. Churras. Eu, para as galiñas, sempre escoitei churras. Para as galiñas eu preguntei, e aquí, incluso con concellos de diferencia, hai quen dicía churras, hai quen dicía pitas, tamén, que non se chaman pitas, para chamalas para comer, si, pitas. Aquí dice galiña, non se din pitas. Si. E para espantalas, isca. Sí, ten senso. Pero que non espantas igual a galiña que ao porco, e logo as vacas, que é todo un idioma. Sí. Había todo un idioma para metela ao rejo, para que brigara. Convídovos a que vexades un tráiler, un anuncio que fixera César Galdo para o primeiro Chanfaina Lab, eu penso, que fixera unha toma cenital cun dron, vale? Dun tipo metendo as vacas na corte, vale? E vailles dicindo, veña, vamos, toma Mariela, ven! E está o tipo largando toda a retaíla dos nomes das vacas, pa corte, tal, non sei que, e vai dicindo, ten o audio, sabes? E vai, esa toma cenital vai como subindo o dron, non? Vas vendo cada vez un pouquiño máis, e vas vendo a liña de vacas como vai entrando na corte. É super guapo. Convídovos a que vaiades velo a Fálame de San Sadurniño. Buscades Chanfaina Lab, debe de ser dos primeiros vídeos que hai, os vídeos máis antigos. Buscaremos. Nada, son segundos, son creo que 30 ou 40 segundos, non son máis. E está moi chulo, sobre todo o audio. Hai un audio aí do tipo. Non, eu se consigo, esas sí que me gustaría, porque, por exemplo, das vacas, ten que ser unha persoa que anduve a secar vacas, porque xa ninguén labra cas vacas e cos bois. E aí había todo un idioma para falarlle ás vacas, para saber para que cambiara de rejo, para que dera a volta polo arredore, sacala ao arredore, para que se puxeran a pata para soltalas, para que se puxeran ao carro, para cada cousa había unha maneira de lle falar. Mira que nos difer que lle fai as vacas fai un chasquido coa lingua e que tamén lle fai a filla cando non lle fai caso. Está ben. A historia está chula. Pois sí, había que facer, sí, un patiño en Twitch, o vindeiro, podémoslo facer, se iso. Hai que facer tantas cousas. O galego dos animais. Non, hai que facer moitas cousas, claro, pero é que isto non é fácil de recoller, máis ou menos... Tería que ser que nos enviaran audios, non? Que a xente nos envíe audios dos vellos que teñan máis a man, e que traballen con animais, obviamente, para que nos digan como lles din.
Porque, por exemplo, dos coellos non falamos. Os coellos non o sei aínda. Claro, eu sei. É que os coellos non se lles fala. Había que preguntar. Porque, claro, aquí, por exemplo, ovellas e cabras había poucas. Onde houbera máis ovellas e cabras... Ovellas na lobeira hai. Claro, teñen tamén outro aquel. E claro, había que recollelo. Eu, joder, non me tocará a primitiva xa para poder ir por aí falar cos vellos. Outro día tamén aló no Val de Dubra, Que felices viña acabando eu na miña ruta, facía un calor, e había unha señora moi maior nunha eira, xa chegando ao final. E dixo, ai, neniña, claro, ela era moi bella, ai, neniña, que ves con ese calor por aí. E daquela eu xa botei pa eira, porque a miña xente bella xa se me fala, xa vou. Digo, ai, eu se chegoulle ben, ainda fixo calor, pim, pim, pim. Non sei como falamos, dijo, estará aberto o bar de aí, de enfrente á igrexa, que trae o sede que acabei a auga. Ai, bueno, ves que temos aí unha villa, enche aí. E xa lle botei esa parolada. Claro, eu por que non me toca a primitiva para eu poder ir facer isto? E ir a sentarme aí ca señora e contar outros cuantos contos, sin ansia ninguna. Cantas cousas aprendo das vellas e dos vellos. Más que sin ansia, sin preocupación. Non che parece? Porque non é sin ansia ninguna, podes ter a ansia de ir facer a comida a casa ou tal, pero sin preocupación, sabes? Sen esa preocupación de teño que ir traballar, teño que tal, teño que cual, non, sabes? É dicir... Teño que encontrar traballo, sabes? Non é teño que ir traballar, sabes? Sí. O tempo teño todo. Mira que nos di Moisés que el na casa sempre, que el na casa sinteu o de pitas. E máis nada, di que lle teria que preguntar a súa avoa, eu anímoche, Moisés, a que lle preguntes a túa avoa, e facendo un copiado básico daquel programa das palabras que facías ti os domingos á noite, podenos mandar un audio e poñémoslo con como lle chamaba a túa avoa, como chamaba e como espantaba os animais. Sí, además teñen unha cousa a xente, que cando ti, como fago eu, te paras e os escoitas e lles tiras da lingua, lembran cousas. A mellor ti dirlle, ti sabes como lle falaban as vacas? Buah, vamos a ver eu, non me acordo, eu ni siquiera fun cas vacas, ao mellor dicho unha avoa así máis nova. No, pero eu mira, ni siquiera cas vacas fun. Pero na Leria, di que o lembran. O das vacas de neaño témolo, porque meu pai, aos 10 anos, levaba as vacas ao campo. Que o subían sempre, con 10 anos, meu pai era un tirillas, era moi pequeniño. E subían unha vaca máis mansa. E a da cabalo da vaca máis mansa. Pois pregúntalle como lle falaba as vacas. Para leválas ao monte, quer dizer, a facer ou a pradera. Sí, porque... Para labrar era outra cousa. Claro, en neaño levábanas á pradera. Sen embargo, na lobeira, é dicir, no lugar da lobeira, en Santa Mariña do Monte en xeral, levábanas entre... Eran praderas tamén, pero estaban botados os trigos. Entón, había que estar alindando máis, porque non querían que as bestas nin as vacas comeran os trigos que había botados no prado. Entón, había que mirar que comera solo erva, non comera os trigos. Entendo que os trigos sería o trigo sarraceno que había daquela plantado. Agora está de moda o trigo sarraceno, pero daquela era o trigo sarraceno. Aveas que se botaban moito. Era máis o sarraceno, me parece que era o que había por aquí pola zona. Aquí botábase moita avea. Sabes que se bota agora? A ver que nos di aquí, Policía da Lingua. Aquí están dicindo que o galego vale para falarlle ás vacas. Pero non un calquera. O das vacas. Variante vaca. No, variante vaca. No, porque a mellor parece vos vos que nacestes aí no centro da Coruña e aprendiste a hablar un poquito el gallego e te van a entender las vacas e non te van a entender, me entiendes? No, isto tamén me lo hai que decir. No, hai que decírvolo. Molaría ter un audio. Falalle aí as vacas. E ven xun da Coruña, hola vacas. A ver, falalle as vacas no idioma das vacas, cona. Molaría ter un audio a isto, pero non yo teño. Ok. O alto Policía da Lingua. No, a ver. Para falar as vacas, ainda hai que ser licenciado en horas da aldea. Eu, algúns básicos sei, non sei. Licenciado en horas da aldea. A ver.
No, a ver, joder. É que... Non, a xente parecelle que naciu aí en que ten un Vigo, na doutorando. Coruña, en Compostela, aprendeu al gallego e le parece que les vale para hablar as vacas, non vos vale para falar as vacas, non vos vale, non lle sabedes falar as vacas. No, A vemos a vos ver, ter que a ver enseñar. que comentan Ah, por aí. sí, variante dialectal. Vaca. Gustoume iso de licenciado en Horas da Aldea, sí. Licenciado en Horas da Aldea con doutorando en arado. Home, arado de pau. Está ben, Eu, para que... na meu avó ainda... É que o meu avó ainda sí que araba cas vacas. Ainda araba cas vacas. Eu lembro un señor, Barros, de Anca, que vivía, precisamente este señor, meus pais tiñan un terreo en Anca, en Neda, é unha parroquia de Neda, vale? Anca. San Pedro de Anca. E en San Pedro de Anca hai un lugar da Lobeira tamén. E este Barros era a única casa no lugar da Lobeira de Anca. E o tipo labraba o campo, labraba, plantaba, todo, cun cabalo. Tiña un cabalo, un percherón, pero destos tochos, destos fortes, cabalos fortes. E o tipo En era Camariñas cos menudísimo. burros. Claro, o tipo era menudísimo, era moi pequeniño. E meu pai estaba sempre coa boca aberta vendo traballar ese home, porque dicía, o pequeno que é, dicía, o pequeniño que é Barritos, porque además chamábanlle Barritos, non era nin Barros, era apellidos de Barros, pero chamábanlle Barritos, imagínate o tamaño do home. E dicía, o pequeniño que é, e que ben leva o cabalo. E o cabalo, e outro amigo de meu pai, xa falleceu, pobre, Cuco dicíalle, o mellor é o cabalo o que leva a Barritos. Cuidado, o cabalo xa sabe ir e vir, é o que leva a Barritos. Entón, tiñan esa historia sempre. Pois eu non vin labrar co cabalo, pero en Camariñas, aquelas finquiñas pequenas, co burro. Porque en Camariñas, todas as casas tiñan un burro. E ainda cando eu comecei a ir a Camariñas, sendo moza con 18, 19, 20 anos, case todas as casas ainda tiñan un burro, e poñíanlle o carro, iban ao Arjazo, e baixaban á praia ao Arjazo, e máis labraban, e iban co carro, pois, o que fose, a cargar unhas patacas ou o que fora. O burro. Maravillosos os burros. Eu namorei dos burros de Camariñas. A min gustame moito. Mira o que nos di María Levo, moi ben traído, un par de horas da aldea e quítachenos rápido a tontería urbanita de Vila Mediocre. Sí, é certo. Moitas veces peña, a ver, xente de Narón, xente de Vilanova, de Vilagarcía, tal, pensan que viven na cidade e fan de menos as aldeas e habería, eso é Vila Mediocre, é ser un urbanita de Vila Mediocre, porque non é unha cidade no que vive. Narón non é unha cidade, por moito que lle digan a sétima cidade galega, debe de ser a 300 ou a 400 e pico de España. Non é unha cidade, é unha poboación grande e tende o urbanismo, tende a ser moi urbana, pero non é unha cidade. A efectos de cidades grandes. Non é Madrid, non é Barcelona, non é Bilbao, non é unha cidade. Debe por dar unha cobizar cidades, son. Sinto. Ai, Dios mío. No, pero a aldea, cando falamos de galego e todo isto que nós falamos aquí, da fonética, do acento, da prosodia, na aldea ainda está, ó. Por iso eu cando vou, por xa me boto ás señoras que están na eira. No, pero está guai, mola. Ainda falábamos outro día, non lembro con quen estaba a falar, e falábamos do zoqueiro de Santa Mariña. Había un zoqueiro, indo agora para a Lobeira, había unha casa soa ali, que era o zoqueiro de Santa Mariña. Que primeiro morreu el e hai nada morreu ves, falaba coa panadeira que pasaba por aí. Estaba falando con ele e tal, e dicíame, jo, que boa xente eran e tal. E eu lembro que das miñas primeiras andainas por aquí, por Santa Mariña e tal, fundaron a volta, e este zoqueiro pues, quedábame a uns 2 kilómetros e medio da casa. Entón, claro, ia por un sitio, voltaba polo outro, e facía ese 6 kilómetros máis ou menos, esa hora e algo, no, de camiñata e tal. E lembro que parara a falar con ele. Estaba o home na soleira da casa, tomando aí o sol, e dixenlle eu, está bo día hoxe, e tal. E xa arrancou o Nacho, empezamos a falar e tal, isto de Nacho é moito de Ferrol, vale?
arrancou o tipiño a falar e tal, non sei que, bueno, pois fíxome un tour guiado polo taller de zocos, pero ensinoume as hormas, todos os apeiros que tiña para labrar a madeira, como torneaba as pezas, como facía... Buah, é que eu quedei abraiado, dixen eu, pois que chulada, non, isto. E ainda lle preguntei, isto non hai ninguén que o queira retomar e tal, ainda ben non estaba e Ferro, non existía e Ferro daquela. Mirade de que anos vos estou falando. Non existía Elena Ferro, non estaba Elena Ferro revolucionando o rollo dos zocos. E dixo, non, a xente nova non quere saber nada disto e tal, porque non sei que. Pouco despois o home desenvolveu un Alzheimer e morreu e a muller, coido que foron 2 ou 3 anos despois, ou 5 anos despois, morreu tamén. Pero que pena que se perdan todas esas cousas. Aquí tamén se retirou un zoqueiro da beira de Ordes, que era moi bo, porque cada zoqueiro tiña a súa horma. E non eran iguales cos do outro, nin por fora, nin por dentro, aínda tiñas tamén ter o teu zoqueiro. Facía moitos para o baile, vendíaos a 35 euros. E o señor xa un pouco, a ver, teño que me retirar, non? Quer dizer, xa estou cheo. E tampouco ninguén lle metiu man aí. Tiña unha horma moi bonita, moi bonita. E en Ordes, que hai unha zapatería espectacular, chulísima, que non hai, en serio, na Coruña non hai tan boa como ela. Vendíanllos aí na zapatería. A xente do baile sí que sempre seguiu comprando os zocos. Claro, pero cada vez quedan menos sitios onde mercados. E o zoco para bailar, o de Ferro non é o que mellor se che adapta. Había que ir máis ben a un zoqueiro, un así máis de taco, máis ancho, adaptase mellor. Non sei, eu teño os de Ferro e a min mallan os pés, pero que tampouco é unha cousa que poña a diario, poña cando vou a algún evento así un pouco. Porque claro, os zocos están moi ben para andar polos camiños que haxa algo de lama e erva, que o camiño sexa brandiño. Brando, claro, como te metas nun rollo máis duro, si. Claro, porque o zoco iba moi ben naquel poder. Que ollo, eso daría para outro programa, porque resulta que meu pai, cando me veu por primeira vez os zocos de Ferro, que eu tiña uns zocos que os pedín polo meu cumple e tal, agasalloume os lucía e tal, cheguei á casa, dixenlle, gustanche os meus zocos? E dixo, carallo, tes unhas boas zocas. Meu pai chamoulles zocas aos meus zocos. Nos zocas chamábamos as outras, as holandesas, que tamén miña avó ainda as usa. E hai outro nome máis. Hai outro nome máis para as que son tipo asturianas, as que levan os 3 pés. Como é? Non me lembro agora e Lucía non nos está vendo para dicirme, porque Lucía sabe. Pero voulle contestar aquí a Fer, que di que teño que ir a Carballo a visitar a Eva. Fran, ti non vives en Carballo, non? Non vivo en Carballo. Eu son da zona de Ferrol Ortegal, de Ferrolterra, de preto de Narón, de feito, San Sadurniño, limita con polas redes. Como? Que me escriba polas redes para decirme cando, para ver, para cadrarnos, non vai a ser. Non vai a ser que vaya o día que non estás, claro. Claro, mas eu ás veces sempre, que ben falo, maneiras de dicir, ás veces sempre, digo, porque tampouco non fago nada, pero depois fago, porque o día vou bailar, o día vou á escola de Regeipa. Oixe, a expresión na Lobeira, a expresión o outro día pode ser dende o 2 de febreiro de 1978, que nacín eu, ata a actualidade. Engloba o outro día. O outro día atopei a fulanito e diste, hostia, outro día, xa hai 2 anos que non me vexo. Un día. Sí. Bueno, eu penso que isto quedaría aquí xa, non? Sí. Tivemos un programazo, moitísima xente conectada. A primeira vez que vexo a Lobeira Today, xusto por debaixo, no medidor de raids cando miro para facer a raid, que miro de cando en vez a ver quen está conectado, para ver quen está e tal, estaba Ibai Llanos e despois xa estaba a Lobeira Today. Cuidado. Estábamos de segundos, Ai, mía. E eu sigo a todos os en galego.
O sea que, cuidado, que estábamos por diante da CRTVG que estaba transmitindo con 9, nós tiñamos 53. Somos moito mellores que a TVG. Non, Cuidado por aí. favor. Non, que sí, hai que decirlo. Eso, dicirvos que se a memoria non me falla, mañá temos dietista lobeirista. Por esta semana basta. Despois da Ponte de Maio, habemos mirar de ter a Pepo Suevos nunha conversa da Lobeira, que vamos ter unha conversa da Lobeira, a Pepo Suevos, a que adiamos a semana pasada, e nada, xa coido que de seguro que para a semana voltaremos ao set habitual coa árbore de todo o ano e a camiña e todas estas cousas. Entón, nada máis que vos dicir. Eva, algo máis? Para dicirlle a esta xente... Nada máis. Que faledes gallego, como saibades, é sempre mellor, nunca pior, é que nos seguimos vendo, é que recollades palabras como fan estes rapaces da Fonsagrada, máis eu tamén, non? Recolledes, anotades nalgún sitio. Tiñamos que facer, senón para esta tempada, porque xa case está rematando, estamos rematando abril, ven aí maio, xuño, xa en xuño xa cortamos emisións ata setembro, pero tiñamos que facer un maneiras de dicir colaborativo, que a xente nos mandara palabras, non? As nosas redes, tanto a ti ou a min, nos mandara maneiras de dicir, en plan, pois unha palabra e o significado, e nos lanzámola, pois dicindo, fulanito, pois Fer, ou Crisnena Zafello, ou Moisés Pombo, ou tal, ou María Levo, mandounos esta palabra, que credes que pode ser? Tempo, e facemos un maneiras de dicir colaborativo, se che parece. Ou mesmo con audios, incluso. Ou entrando en directo. Ou entrando con enlace. Porque hai tamén cousas que hai que explicar máis que por escrito non se explica moi ben. É que hai que darlle o contexto na frase, todo iso. Pasa de aí ou a xouxer, sí. Balastro. Non era esa recollida de léxico, era outra cousa xa. Como a que están estes tuías, esta xente da Fonsagrada que están facendo un traballo aí, como é debido. Máis de 300 palabras levan recollidas, Cuidado aí que ten moi boa cara iso. Además, mola porque están facendo, como dicía Sabela, ¿no? Que dicía, a ver, foi un pouco idea dos profes e tal, pero mola porque pon en valor palabras que estaban caendo en desuso. Entón, mola moito por iso, porque recupéranse eses termos, non se perden coa xente. Está guai iso. Entón, nada máis, non? Deixámolo, a ver, un día o galego dos animais e outro día os animais do galego. Tamén hai. Sí. Tamén. Boa suxerencia. Esa queda para o 24 horas. No 24 horas vamos a hacer os animais do galego, sabes? Con perlas que soltaron algúns pola boca que diste, como pude dicir iso? Tamén. Esas cousas. Eva, moitísimas grazas. Quedounos moi ben o programa, mira que parolada máis boa canto aprendemos. Un programa tan chuli que nos quedou, con unha parte inicial moi chula coa xente do IES plurilingüe Fontén Albei, da Fonsagrada, podelos buscades así, IES plurilingüe Fontén Albei en Instagram e Facebook, atopadelo, co logo que tiñades na intro, que o vistes, vou no lanzar a pantalla tapándonos a nos, con ese logo de aquí, vale? O IES plurilingüe Fontén Albei, vale? Con ese logo que pon aí a E, a B, tal. Unha segunda parte así moi conversacional, que a min me mola moito as partes conversacionais tamén, gustame moito falar, tamén moi chula. Falando de posibles novos proxectos, porque como aparte este programa non é preparado, porque xa veces a escaleta que teño eu, a escaleta vaise facendo co programa. Isto foi o que eu fui apuntando durante o programa. Nós xa somos señores que xa temos contos que contar, tampouco non precisamos moita cosa, nós xa temos contos. Claro, somos dos 70. Aló. Somos de finais dos 70. Ómelo. Entón, a cousa é así.
Vivimos as dúas cadeas, vivimos as dúas cadeas únicas na tele. E a tele en blanco e negro, e vivir sin lavadora e lavar ao río. Bueno, eu iso xa non, pero sí vivim Pois eu sí. as cousas. Eu lembro a tele da casa de miña avó, estamos nos estendendo, pero é polo placer de falar. A tele da casa de miña avó tiña roda. Sí, Tiña 3 canales en UHF e 3 canales en VHF. Había UHF e VHF. Ou UHF e HF. Non me acordo como era a división das frecuencias para a tele daquela, pero tiña unha roda de 3 canais para cada frecuencia. É dicir, nada que ver. Dios mío, non somos nadie. E a xente na pandemia dicindo que se aburría. Que cousa. Con razón lle matei aquí ca miña avó. Nada máis, Eviña, moitísimas grazas por este... Vémonos na próxima. Por este anaco, vémonos na próxima. A vos, querémosvos moito. Sabedes que sen vos non habería programa, porque estades aí comentando, facendo aportes, xogando con nós. E valoramos moito o vosso tempo. Sempre o temos en conta, todo o tempo que empeñades en nos ver, témolo en conta. O día que nos toca a lotería, pagaremos de alguna maneira. Xa veremos como. Con isto, dito isto, nada máis. Vémonos noutra e apertas. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar, non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas meu non te confundas. É o idioma da xente inteligente, non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco atrás. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. Eu son a Eva Patiño e isto é Patiño en Twitch.